Eu anularía a sesión vermú dos grupos, orquestas. Mira, hai bandas de gaitas maravillosas. Hai charangas que se dedican a eso. Pois chamen a todo eso, pero imagínate que fan ao mellor unha orquesta de 13 persoas tirados todo o día aí. Despois dunha vermú, non? Porque hasta que se empeza a verbena, que empezan 11, 11 e media, non é como antes que unha verbena empezaba ás 9 da noite, hoxe cada día empezan máis tarde. Para eles é un gasto terrible tamén, claro, porque hai que dar de comer, ao mellor dormidas. Sí, ou logo se tes que volver no coche, porque eu coñezo grupiños así pequenos que volven polas noites, imagínate, as 3 ou 4 da mañá, e tes pos, non, na estrada un pouco, non? Volver esas horas despois de estar 12 horas por aí. Sí. O sea, non me quero imaginar, pero é unha exposición. Sí, non, lógico, sí. Pero bueno. Hai que reivindicar ou que supriman a sesión vermú para estes artistas ou que a xente baile, porque unha das cousas que pasa na sesión vermú, e sobre todo en verán, que vai peto o sol, a xente non sal da carpa para bailar.